Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar na que faremos balance da campaña do Bou de Vara con gran presenza de volandeiras. Estaremos tamén en Düsseldorf, onde Portos de Galicia está a promover a súa estrategia náutica. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. A flota do Bou de Vara viuse obrigada a rebaixar os topes de volandeira de 50 a 30 kilos ante a caída da demanda polo peche das fábricas. A actual campaña do Bou de Vara caracterízase pola abundancia de volandeira. A gran presenza deste recurso, sumada á baixada da demanda tras o Nadal, motivou que a flota do Bou de Vara acordara rebaixar os topes. Estuvemos reducindo que os topes un pouco, porque as fábricas deixaron de traballar. Nós somos unha cofradía que a volandeira vai casi a maioría dela vai para a fábrica. Estuvemos indo a 20 kilos días de 30 kilos, dependendo o mercado de fresco que tiñamos de salida para el. Aquí non temos moitas depuradoras que nos veñan a comprar este produto e dependemos máis de fábricas, por iso reducimos os topes considerablemente estes días, pero bueno, pasa todos os anos que non ten salida en estas fechas pola parada das fábricas. Agardan que de cara á próxima semana as fábricas retomen a actividade, dando saída a gran cantidade de bivalvo. O obxectivo é non baixar do prezo mínimo establecido de 2 euros, tanto en Rianxo como en Cambados. Se ora a un caso se quixera baixar o precio, está facendo unha competencia moi desleal ás fábricas que estuveron hasta ahora comprando. Este ano hai ese precio pactado entre nós e Cambados e hai non que respetar. Máis ben polo que digo, por a competencia desleal que estás facendo ás outras empresas que compraron antes por riba dese precio. Ora non sería lógico baixar dese precio. E pois aparte que temos que respetar o que é o noso traballo tamén. Sabemos que ten un valor o noso traballo e temos que seguir adiante con el e tense que adaptar ao que hai. Penso que 2 euros un kilo de volandeira máis vale unha bolsa de pipas hoxe en día que o que é a volandeira. Eu penso que está ben como está o precio e temos que aguantar con este tipo de precio. A abundancia de volandeira contrasta coa escasa presenza de outros recursos que traballa a flota do Bou, con capturas case testemuñais a excepción do choco. Non está sendo un ano de moita tanto de nécora, que non foi un bo ano este, pois en peixe tampouco é un ano de moito peixe. O que está dando a vida, a verdad, que é a volandeira, pois un pouco o chopo que están collendo os barcos. Portos de Galicia recolleu durante o pasado exercicio máis de 850.000 kilos de aceite no marco do programa Marpol de recollida de hidrocarburos. Portos de Galicia recolleu durante o pasado exercicio 850.000 kilos de aceites residuais a través do programa Marpol de recollida de hidrocarburos usados nos peiraos de titularidade autonómica. Así se recolle do informe presentado polos responsables do servizo a través do que se recuperan e reciclan os aceites residuais que se verten nos portos para a súa reutilización. Está establecido internacionalmente o sistema de recollida, o traslado a uns contedores que hai en todos os peiraos autonómicos e en consecuencia despois o traslado tamén a planta correspondente ou para a súa destrucción ou para a súa reciclaxe, non? Os peiraos nos que se recuperaron maiores cantidades de hidrocarburos foron a Pobra, Ribeira e Burela. En canto á provincia de Pontevedra, os peiraos con mellores resultados neste programa foron os de Tragobe e Bueu. Relacionado co servicio Marpol que se presta desde a Xunta de Galicia, que anualmente o ente público destina ao redor de 85.000 euros a reposición desos contenedores donde se depositan esos materiales que eu decía. Son uns contenedores moi reconocibles desde o punto de vista visual, uns contenedores un verde oscuro, perfectamente sinalizados e que teñen unha pequena portiña onde se poden ir botando esos produtos, onde se deben deixar. E, bueno, desde ese punto de vista, desde a Xunta de Galicia, desde Portos, facemos unha valoración
positiva deste ano transcurrido, deste balance que estamos facendo, e agardamos que o exercicio 2019 pois se desenvolva tamén en ese espírito de colaboración e de poder facilitar desde logo o traballo dos profesionales. Dende 2012, Portos de Galicia ten renovado o servizo de recollida e tratamento de hidrocarburos, aceites usados e residuais, co que dá cumprimento ao Convenio Internacional Marpol para o tratamento axeitado destes residuos. O BNG de Outes vende a reclamarlle ao Concello unha actuación en materia de saneamento para acabar cos frecuentes vertidos ao Freixo. O BNG de Outes denuncia frecuentes vertidos no lugar do Freixo. Reclaman que se acometan as obras necesarias para avanzar cara un saneamento integral que garanta a calidade das augas da ría. Creemos que non hai investimentos suficientes no saneamento e, por tanto, non hai investimento suficiente nin interés a día de hoxe en salvar a produción do marisqueo desta ría. Hai que facer saneamento integral, hai que facer un mantemento das depuradoras que levan anos funcionando e non se actuou nunca máis sobre elas, e temos que coidar unha riqueza extraordinaria que temos nesta nosa comarca e da que dependen o futuro de moitas familias desta comarca. Segundo o BNG, a situación está lonxe de solucionarse, posto que estiman que tan só na ribeira do Freixo hai entre 10 e 20 sumidoiros contaminantes que verten directamente á ría. Por esta razón xa levan desenvolvidas outras accións encamiñadas a rexenerar a ría, como a presentación dunha emenda en decembro do pasado ano aos orzamentos da Xunta para destinar 1 millón de euros a saneamento. Por outra banda, os nacionalistas aproveitaron esta comparecencia para reclamar a Portos de Galicia a retirada dos barcos vellos e abandonados que permanecen dende hai máis de 2 meses na pendente próxima a Lonxa. Falamos agora da reordenación de Testal en Noia, que estará lista nun prazo de 5 meses. A reordenación ambiental da contorna de Testal en Noia estará lista nun prazo de 5 meses. Así o anunciou o xefe da demarcación de costas en Galicia, Rafael Eimil, na visita á zona xunto co alcalde e técnicos da empresa adxudicataria. Traxa será encargada de acometer o proxecto principal, valorado en preto de 400.000 euros, consistente na instalación dunha pasarela de máis de 700 metros entre a praia de Testal e a Lonxa, 2 sendas en Zahorra, así como o acondicionamento de 2 zonas de estacionamento. Esta actuación verase complementada cun proxecto de mellora do acceso ao Oreal, no que o Concello investirá máis de 200.000 euros con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. Balance máis que positivo do paso de Portos de Galicia polo Salón Náutico de Düsseldorf, onde captou novos mercados no norte de Europa. Conquistar o mercado náutico dos países bálticos e do norte de Europa é o obxectivo ambicioso que se marca Portos de Galicia. O ente autonómico desembarcou hoxe a oferta galega no Salón Náutico de Düsseldorf. Estamos falando de Alemania, estamos falando de Polonia, de Estonia, de Letonia, de Lituania, tamén, por suposto, Finlandia, Suecia, Dinamarca. Creemos que é un mercado que empeza a configurarse como estratégico para Galicia, seguir a mesma folla de ruta en canto a estrategia que puxemos en marcha no Arco Atlántico nos últimos 6 anos, e desde ese punto de vista temos previstas unha densa axenda de encontros con asociacións, con clubes e con empresas que son referente no mundo da náutica desta parte de Europa. O Salón Alemán configúrase como un escaparate excepcional para a náutica galega, non só polo seu tamaño, tamén pola variedade da súa oferta. Estamos falando dun salón que é 17 veces o Salón da Rochelle e 7 veces o Salón de París para
falar da magnitud deste salón donde se dan posibilidades de negocio que van moito máis alá da náutica nun sentido clásico, porque, por exemplo, tamén actividades propostas como o charter e como outras modalidades de ocio náutico se dan cita aquí. Ademais das xestións propias que ten programadas Portos de Galicia, tanto este ente como a Axencia de Turismo de Galicia arrouparán en Alemanha a media dúcia de empresas náuticas galegas que levan ata o salón a súa oferta promocional. A ruta xacobea tamén ten o seu protagonismo no Salón Náutico Alemán de Düsseldorf. Esta mañá presentouse a iniciativa Sail the Way, impulsada pola Asociación Northmarinas, que mestura o Camiño de Santiago coa náutica. Es una asociación que representa todo el norte de España y en particular Galicia pues tiene una representación muy importante, y lo que hemos creado es un producto que, con el objetivo de dinamizar precisamente nuestros puertos, nuestras marinas y nuestras villas costeras, con la iniciativa del rally de Navega el Camino, que es hacer el Camino de Santiago por mar, y consideramos pues unha herramienta moi importante para la promoción de nuestros puertos. A iniciativa conta co apoio de Portos de Galicia. En esta cuarta edición cumprirá o obxectivo de internacionalizar a ruta. Por primeira vez a saída será dende o porto francés de La Rochelle. Este ano temos a inmensa sorte de que a partida é desde o porto francés da Rochelle, que é un porto reputadísimo a nivel internacional na náutica, e o remate da travesía náutica é no porto autonómico de Vilanova de Arousa, un porto no Salnés, un porto na provincia de Pontevedra, en definitiva un porto galego, un porto multifuncional, pero que ten ese componente tamén náutico desde o punto de vista das instalacións de náutica de recreo que hai ali. O obxectivo dos organizadores é conseguir a participación de 30 ou 40 barcos que chegarán a Galicia atraídos pola posibilidade de acadar o xubileo en Compostela. Hai unha campaña promocional importante en varios países, se pretende que participen navegantes do arco atlántico europeo, e, en definitiva, eu estou seguro que van a ser dúcias de embarcacións a que van a facer o percorrido desde La Rochelle ata Vilanova de Arousa para despois remontar o río Ulla e ganar o xubileo en Santiago de Compostela. O presidente de Portos de Galicia sinalou tamén que este tipo de proxectos están en consonancia con outras actividades a nivel europeo, como é o caso de Ecodestin ou Capitén, dirixidas á promoción da náutica. Despedimos o noso informar desta semana cunha reportaxe sobre o futuro Museo do Mar de Noia despois de que se retomasen as obras. Nos estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. A Asociación Mar de Noia ten moito que ver na conservación e divulgación da cultura mariñeira. Este ano, no que se cumpre o 15º aniversario da súa creación, ten moito que celebrar, posto que por fin están en marcha as obras do novo museo. Que estamos sumamente agradecidos, que dunha vez xa o motor arrancou, o motor principal das obras arrancou, e agora, claro, é a primeira fase. Se iremos mirando como se vai a montar, como non se vai a montar, espacio libre que queda, etc. A extensa colección de fondos dos que dispón a entidade fai prácticamente imposible que todos teñan cabida nunha exposición permanente. O novo museo dividirase en 15 seccións, entre as que terán especial protagonismo o marisqueo e os motores patentados en Noia. Vamos contar toda a historia, toda a longa historia do berberecho de Noia, desde os anos 50, cando se empezou a comercializar, a parte de que o queixo de berberechos, que son os raños, que os rastros, en fin, a cultura inmaterial que temos moitísima, documentos, certificados de cofradías, en fin, cooperativas que fixeron, todo un etc. E, sobre todo, claro, un turista, por exemplo, que viña de Zaragoza ou de Lérida, chega aquí a Noia e vai ao museo, xa, pero vamos montar algo máis. Vamos intentar, digo intentar, porque claro, todo isto non é decisión solamente miña nin da nosa asociación. En fin, o Concello ten que volcarse 100% neste proxecto. Vamos a intentar meter vamos a criar berberecho dentro do museo. Lóxicamente, cunhas vitrinas, cunha area, cunhas temperaturas, cunha salinidade, para unha persona que viña de Valladolid, de Córdoba, de León, de Asturias, pois que chega aquí e vexe o berberecho, a clasificación, a meixa fina, babosa, japónica, ostra, temos unha ostra autóctona riquísima, en fin, todo isto que este reflexado no museo. É o primer punto.
E o segundo tema máis importante, lóxicamente, non o ten ningún pueblo de Galicia, non o ten nadie en todo Galicia, nin Vigo, nin Coruña, nin Ferrol, nadie. En Noia temos 2 motores patentados en Noia. 2, E nós temos non solamente os motores, senón temos motores, planos, contratos de traballo da fábrica, cartas de despido, nóminas, etcétera, etcétera, etcétera. Completarase a exhibición con apartados dedicados á fauna mariña, cultura mariñeira, maquetas e demais fondos da asociación. O obxectivo do novo museo é poñer en valor todo este patrimonio cultural con que conta Noia ao tempo que se crea un novo recurso turístico con gran potencial para atraer visitantes. Este traballo que estamos facendo é para unha causa común, solamente unha. Unha para demostrar que a cultura mariñeira de Noia este exposta. Tema 1. Tema 2. Lóxicamente, nós tamén queremos fomentar o turismo, en este caso o turismo mariñeiro. Se a nós, puñendo o noso graniño de area, teremos turismo e teremos que veña moitísima xente a nosa vila mariñeira, en este caso vir ao museo, pois que se beneficien empresarios, bares, restaurantes, a Praza de Abastos, etcétera, etcétera, pois nos sentimos contentísimos, claro. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.